Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información hoxe, venres día 9 do mes de xaneiro de 2026. Imos a falarlles hoxe tanto na radio como na televisión de Cerceda e tamén en internet, en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Pois imos a falarlles, por exemplo, de que este próximo domingo hai un espectáculo musical para toda a familia, pero tamén este sábado hai sábados de baile. Falamos dunha programación de promoción, un programa de promoción da saúde o que se poden anotar e inscribir, saberemos en que consiste e como é, e tamén falaremos do pleno que tivo lugar onte, que foi extraordinario con un só punto. Falaremos de doazón de libros á Biblioteca de Cerceda. Un veciño de Cerceda doou máis de 100 libros á Biblioteca de Cerceda. Falaremos de, en este caso, a Oficina de Rexistro Clave do Concello de Cerceda e da ITV de Turismos que se pode pasar aquí no noso Concello. Por último, nos deportes, falaremos dos encontros e dos partidos da fin de semana dos nosos equipos e pecharemos co tempo, donde para mañán teremos alternancia de nubes e claros con posibles precipitacións. Este próximo domingo, día 11 de xaneiro, pasado mañán, o Concello de Cerceda organiza un espectáculo para toda a familia ás 12:30 no Auditorio Municipal de Cerceda. Será un espectáculo infantil a cargo de Concedeclón, que en este caso a compañía Concedecon vai a ofrecer a súa representación Contos, Risas e Rock and Roll. Este grupo leonés ofrece contos, risas e rock and roll, un espectáculo de teatro clon para toda a familia, moi interactivo, co público que ten a música e o humor como fío conductor. Este domingo, ás 12:30, no Auditorio Municipal de Cerceda, con entrada gratuita para toda a familia, a compañía leonesa Concedeclón ofrece o seu espectáculo musical, contos, risas e rock and roll. Teatro clon para toda a familia, de xeito gratuito, este domingo. E mañán sábado comenzan, para este ano 2026, as sesións de sábados de baile. De novo no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho, este sábado mañán, día 10, de 7 da tarde a 10 da noite, o dúo Élite. Será o que poña a música, o resto, a diversión, todos os asistentes que queiran disfrutar de sábados de baile, mañán sábado, día 10, de 7 da tarde a 10 da noite, no local social no edificio do Museo do Moucho. E este mes de xaneiro queda tamén outros sábados de baile, que será o sábado 24 co dúo Charada. Falamos agora dun programa de promoción da saúde. O Concello de Cerceda, xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia, organiza un programa de promoción da saúde. Abrangue a actividade física, alimentación saudable, hixiene do sono e benestar emocional. Se prolongará de xaneiro a xuño en actividades teórico-prácticas. Será no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo. O programa comenzará coa alimentación saudable, en sesións teórico-prácticas sobre alimentación saudable, o prato de Howard, a planificación de comidas e o etiquetado nutricional. Será o xoves 15 e o xoves 29 deste mes de xaneiro ás 11 da mañán no Viveiro de Empresas de Cerceda. Tamén haberá obradoiros prácticos de almorzos saudables e serán os xoves cada 15 días durante os meses de abril e de maio. Haberá tamén talleres de cociña. O segundo tema é o de benestar emocional. Haberá charlas informativas e sesións prácticas pensadas para cuidar a mente e as emocións. O programa pensado para compartir, aprender e sentirse mellor. Este vai a ser o xoves 22 de xaneiro e do xoves 5 de febreiro o xoves 12 de marzo, todos os xoves durante ese tempo. Comenzará tamén ás 11 da mañán no Viveiro de Empresas. E por último está a actividade física, con sesións informativas sobre conceptos básicos da actividade física e recomendacións. Isto será o xoves 26 de marzo ás 11 da mañán no Viveiro de Empresas, que incluye camiñatas e conectar, paseos pola contorna de Cerceda. O xoves, durante os meses de abril e maio, ás 11 da mañán, serán esas
camiñatas. De todos os xeitos, é gratuito, pero poden anotarse obter máis información no teléfono 881 98 15 53, 881 98 15 53, ou dirixirse tamén á Casa do Concello. Onte xoves, tivo lugar un pleno extraordinario ao mediodía, ou mellor dito, a 1:30 da tarde, que emitimos en directo na radio e na televisión de Cerceda, un pleno extraordinario donde se sacou adiante o Plan de Obras e Servicios Social da Diputación por un montante de 81.000 euros aproximadamente, que serán destinados íntegramente a financiar a dependencia para os veciños de Cerceda, un servicio que consta de un montante de 200.000 euros e que financian entre Xunta e Concello. Con esta aportación a Diputación que lle fai o Concello reduce significativamente a aportación por parte do Concello. Foi aprobado por unanimidade da Corporación, foi o único punto deste pleno que tivo lugar na xornada de onte. Máis temas. A Biblioteca Municipal de Cerceda ampliou onte a súa bibliografía ao recibir unha interesante doación por parte dun veciño, de Carlos Alonso Vázquez, veciño da Silva, afincado en Suiza. Unha xenerosísima doación de centos de interesantes libros para a Biblioteca Municipal de Cerceda. Os exemplares pasan así a enriquecer o noso fondo bibliográfico dende moitas materias e formatos diferentes. A partir de agora, poden ser disfrutados polos veciños que así o desexen. O Concello quere aproveitar para agradecer públicamente este fermoso xesto deste veciño, de Carlos Alonso Vázquez, veciño da Silva, afincado en Suiza, co que tentaremos falar en próximos días. Máis temas, agora imos a falarlles vamos a falar concretamente da oficina de rexistro clave que temos no Concello de Cerceda. É interesante, insistimos nelo, porque calquera que quera pode achegarse á Casa do Concello e obter o número de rexistro clave para poder relacionarse digitalmente, electrónicamente, coas diferentes administracións. A obtención da identificación clave se realiza de xeito presencial na Casa do Concello, donde ali un empregado público verificará a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil donde chegará a mensaxe SMS de benvida ao sistema. Clave é un sistema que permite a identificación ante as diferentes administracións. Poden acadalo en Cerceda sin ter que achegarse a outros lugares fora do noso Concello. En canto a ITV de Turismos, falamos de que en breve, é dicir, en unha semana, se pode pasar a ITV de Turismos aquí en Cerceda. Vehículos lixeiros, estará a unidade móvil nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, no Acevedo. Van a estar o luns 19, martes 20 e mércores 21. A día de hoxe aínda queda sitio, prazas para o martes 20 e mércores 21. Poden solicitar a cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou na súa páxina web www.ictv.com. Xa nos deportes falamos dos partidos de esta fin de semana, mañán sábado e pasado mañán domingo dos nosos equipos. Comenzamos pola primeira categoría Galicia, donde o Queixas xoga en Melide. Cire de Melide Queixas. O partido é o domingo ás 5 da tarde en Melide, donde o Queixas ten que volver a puntuar para alonxarse dos postos de abaixo da clasificación. Cire de Melide Queixas, na primeira Galicia, o domingo ás 5 da tarde en Melide. Na terceira categoría Galicia temos tres representantes. O Atlético Cercedense, que loita por meterse nos postos de ascenso, recibe na casa o Mesía. Despois de dúas últimas derrotas, pretende volver ás victorias. Atlético Cercedense Mesía o domingo ás 4 da tarde no campo do Roxo. O equipo do Rodís xoga en Coirós. Coirós-Rodís. O partido é mañán sábado xa ás 4:30 en Coirós. Un Rodís que ten que puntuar para tamén ascender postos na clasificación. Tamén xoga fora da casa o San Martiño en Bisantoña o domingo. Bisantoña-San Martiño o domingo ás 4:30 en Bisantoña.
En canto ao fútbol femenino, o líder Atlético Cercedense na terceira categoría Galicia, o líder Atlético Cercedense recibe na casa o Sporting Burgo B. O partido é ás 6 da tarde o domingo. Domingo ás 6 da tarde xoga no Roxo Atlético Cercedense femenino contra Sporting Burgo B. O fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuvenís xogan fora da casa. Calasanz B, Atlético Cercedense Xuvenil. O sábado, mañán, ás 10:30 en San Pedro de Visma. Os cadetes que van líderes na súa categoría xogan fora da casa o domingo. Bisantoña, Atlético Cercedense Cadete, o domingo, ás 11:15 en Bisantoña. Os alevíns xogan na casa mañán sábado, Atlético Cercedense Infantil, Bisantoña, mañán sábado ás 12 no Roxo. Os alevíns, tanto o A como o B, xogan en Sada mañán sábado. Sada Atlético Cercedense Alevín A, mañán sábado ás 10 da mañán en Sada, e despois, unha hora despois, Sada B, Atlético Cercedense Alevín B, ás 11 da mañán en Sada. Os benxamíns tamén xogan fora da casa. O A xoga en Pastoriza. Pastoriza, Atlético Cercedense Benxamín A, mañán sábado ás 10 da mañán en Pastoriza, e o Atlético Cercedense Benxamín B xoga en Ordes. Ordes B, Atlético Cercedense B, mañán sábado ás 12:15 en Ordes. Os prebenxamín xogan en Pastoriza mañán sábado. Pastoriza, Atlético Cercedense Prebenxamín, mañán sábado ás 10 da mañán en Pastoriza. Xa no fútbol de veteranos, os maiores na segunda división, o líder San Martiño xoga contra o segundo clasificado, Campanal de Loureda San Martiño, o domingo ás 11 da mañán no campo de Freán en Loureda. O Cerceda xoga na casa contra o Narón, Cerceda Narón, o domingo ás 11 da mañán en Orellán. E na segunda B de veteranos, Rodís Piadela, o domingo ás 11 da mañán no campo das Tinajas. Xa rematando co tempo, para mañán sábado, Galicia quedaremos nunha situación intermedia entre altas e baixas presións coa chegada dunha fronte pouco activa nas últimas horas do día. Teremos, por tanto, mañán unha xornada de ceos anubrados con chubascos illados e ocasionais, máis probables no oeste e no norte da comunidade. Pola noite, a fronte irá deixando chuvias de oeste a leste que serán máis intensas na franxa atlántica, pero non moi importantes. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso e as máximas non terán cambios significativos. O vento soprará de sur-suroeste, moderado no litoral con intervalos de fortes entre Bares e Fisterra. Co tempo rematamos hoxe informativo, nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez, na televisión de Manuel Eiris, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes, adeus.